Coa súa imaxe e moita emoción, Miriam Vázquez foi homenaxeada como viviu e loitou, feliz. Siempre en nuestro corazón. As súas amizades organizaron unha festa sorpresa que comezou no exterior do vello cárcere. Como hizo los 26 años, pues decidimos que sería un gesto bonito hacia ella. Pero entre as dúas, pues comentamos e dixeron os 6 meses, e cando ela cumplía os 6 meses e os 26 anos. Houbo saúdos e reencontros entre os que seguiron de preto a súa batalla contra o cancro. Un ejemplo de lucha diaria y de superación. Era compañera de Miriam en la carrera de comunicación audiovisual y bueno, pues nada, me gustaría agradecerle todas aquellas veces que nos estresamos haciendo trabajos y que me recordó que lo importante era sonreír ante los problemas. Os pais de Miriam chegaban ao lugar alleos o que ia acontecer. Llegó un taxi, nos cogió, nos trajo aquí, nos dejó en la puerta y nos dijo entrar. Y aquí estamos saludando a todo el mundo que está y veremos qué pasa, no tenemos ni idea, no sabemos. Os abrazos que agardaban no salón de actos deron as primeiras pistas. Miriam era moi especial, era unha rapaza que me seguía dende fai moitos anos, conocía toda a súa historia e bueno, tiña que estar, era este día seguramente vai ser con emocións encontradas, non? Pero bueno, temos que seguir o lema dela, non? Con esa alegría, con ese sorriso sempre que tiña. Lucía Pérez, Adrián Vigo e David Taboada puxeron voz e música ao festexo. Adrián mesmo compuxo unha canción para Miriam. Me inspiré en que para ella no hay barreras y para mí tampoco. Entonces tuve el placer de conocerla en un evento contra el cáncer. Me ayudó a bajar del escenario y dijo, pues yo tengo que plasmar algo, tengo que hacerle algo porque me parece muy importante, ¿no? O afecto de todos por Miriam reflectiuse no escenario e no patio de butacas, nun lugar discreto con emoción contida os seus avós. Un poema, verbas de agradecemento entrecortadas, flores e moita emoción. As cámaras dos alumnos do Centro de Formación de Audiovisuais gravaron o acto, se cabe, con especial dedicación. Neste caso é un evento dedicado a unha rapaza que, ademais de haber estudiado na TIC, tivo os seus problemas da vida, é unha oportunidade que temos os alumnos como de realizar un evento o máis parecido ao que imos facer nun futuro, non? Mais bicos e abrazos de novo ao subir ao escenario, onde se descubriu a composición fotográfica feita pola súa amiga Inma Purriños, coa que comezamos. La verdad es que la sorpresa es algo impresionante, un sentir que no se puede expresar con palabras, es algo que, bueno, verte arropada por toda esta gente y todo lo que organizaron y lo que hicieron, pues es que no tengo palabras para dar las gracias suficientemente a todos. Para a despedida, que bonito, unha das cancións favoritas de Miriam, a nosa amiga.